Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoperedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 12:30 da mañá, é 6 de novembro, e imos alá. Laura, que nos traes hoxe? Bos días, Francisco. Hoxe no titular temos os cursos a maiores do Inlugo, o uso das novas tecnoloxías que pode axudar os nosos maiores a mellorar a calidade de vida dos nosos avós. Con este obxectivo do Inlugo, o primeiro Centro de Innovación Social en Galicia arrincou a súa programación formativa cun curso gratuito para maiores, no que aprenderán a manexar e sacar o máximo partido de internet. Falamos con eles. É a primeira vez con 71 anos recén cumplidos que Manuel se pon diante dun ordenador. É a primeira vez que colle o rato. Son un analfabeto actual. Non sei manexar un ordenador, non sei entrar en internet, non sei facer nada. Ela ten ordenador, pero aínda non foi capaz de acendelo. Regalaron agora un ordenador, pero teño medo, o sea que teño medo a facer cousas mal. Están desexando perder ese medo e aproveitar as vantaxes que ofrece a internet. Porque eu teño amigas que sacan un montón de cousas, pinto, cuadros, pintura, sacan, e eu digo, pois eu, por que non vou sacar así as cousas como elas? Se pudera tamén baixar música por internet, que eu gusta a música moito. Toco o acordeón, entonces baixar partituras e desas cousas. Participa no obradoiro gratuito do Inlugo, onde aprenden, por exemplo, a pedir cita ao médico, navegar na rede ou a empregar aplicacións no móvil que para moitos de nós forman parte do día a día. Van a ser capaces de manexarse por internet como nos manexamos calquera de nós. En definitiva, cousas tan sinxelas como prácticas que mellorarán a súa calidade de vida. Con este obxectivo impártense estes obradoiros organizados pola Fundación TIC da Deputación, financiados nun 80% con fondos da Unión Europea e que son totalmente gratuitos. Moitas grazas, Laura. Pasamos agora a outra noticia do día da man de Andrea Gutiérrez. Como resultou a cuarta feira Outlet? Bos días, Francisco. A cuarta feira Outlet, organizada polas autónomas de Lugo por cuarto ano consecutivo, foi un éxito tanto de ventas como de público. Os compradores que xa chegaron á carpa situada detrás do concello puideron obter produtos de marca e de gran calidade a prezos de ganga. Vexamos o vídeo. Produtos de calidade de marca a prezos de ganga. A feira Outlet, organizada polas autónomas, tampouco defraudou nesta ocasión. Descontos de até 80% atraeron a centos de lucenses e visitantes durante os 3 días que durou a feira. Este veciño de Valladolid, que busca un pantalón a bo prezo, valora a iniciativa. Estupendamente bien, hay que todo es asequible. Hoy como están las cosas hay que aprovecharlo todo, ¿no? Hoy está la cosa muy mal para no aprovecharlas. Ademais de roupa, na feira podía mercarse a moi bons prezos produtos de zapatería, mercería, óptica ou xoallería, entre outros. Unha boa ocasión para os clientes e tamén para os 30 establecementos participantes. Para nosotros es un hándicap muy bueno porque siempre nos ayuda a sacar el estocaje que tienes ahí parado. Te das a conocer, siempre vendes también de tu propia tienda porque aconsejas, porque indicas, tal. Y aparte, pues lo más importante es que sacamos lo que tenemos parado, que es dinero parado. Entonces, aunque no ganes en la prenda, porque no le ganas nada, pero realmente recuperas algo y eso es lo más importante para nosotros. Favorecer a dinamización da economía local tamén é o obxectivo de outras iniciativas que apoia a Deputación, como a Gala Lucus Moda ou Street Market. Vaya feira podemos disfrutar, pero imos a outra cosa. Xa temos a nosa intrépida reporteira que ten hoxe uns colaboradores de excepción, os estudantes do Colexio Divino Mestre de Lugo. Cal é a pregunta de hoxe, Jennifer? Bos días, Francisco. Hoxe no espazo da enquisa lanzamos a seguinte pregunta. De que cor é o camaleón cando se mira ao espello? Ten moitas cores. Bueno, pois aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Isto é todo, Francisco. Ata pronto. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe o noso primeiro Tico Diario. Esperamos volver cedo con máis actualidade. Agradecemos a colaboración do Colexio Divino Mestre de Lugo, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Moitas grazas e ata pronto.